O día 2014 que leva como lema as catedrais pasado e futuro nas Mags do Cantábrico, pois do que se trate de facer varias excursións polo noso concello para observar o patrimonio natural con ollos de xeólogo, ver que realmente contamos con un medio natural que sin axuda non seríamos capaces de interpretalo, pero que se se explica incluso seríamos capaces de defendelo. E isto sí que é unha cousa moi importante, moi interesante. Para explicarlo mellor, contaremos con un xeólogo e máis coa técnica de turismo. Realmente desde o concello queremos agradecer á Sociedade Española de Xeoloxía por pensar en Ribadeo para esta actividade, xa que foi elixida dentro da provincia de Lugo, porque esta actividade celébrase en todas as provincias o mismo día. Tamén, como é moi importante a financiación, queremos agradecer a FECIP, que é a Fundación Española de Ciencia e Tecnología, pola súa financiación. Desde o concello estamos dando pasos para a declaración da nosa costa como xeoparque, como xa é sabido por todos, con ánimo dun desenvolvemento sostible, ao ser esta unha zona moi sensible ás actuacións irresponsables da sociedade, que, como vemos, pues, somos capaces de destruir aquilo que debemos defender con uñas e